Bos días, público. No debate que manteremos no programa do día de hoxe contaremos coa participación de algunhas das mulleres máis importantes da historia. As invitadas nesta ocasión proceden a continuación a presentarse. Ola, eu son Marie Curie e por aí din que son unha científica magnífica. Eu son Coco Chanel e deseño a miña pasión porque sempre traballei con moito máis grupo. O meu nome é Frida Kahlo e a pesar de ter o corpo malo, pintar axudou-me a superar o malestar. Eu son Rosa Pans, a miña valentía axudou a toda a cidadanía. Chamo-me Rafael, o meu profesionario foi un ordinario e un triste estimado. O meu nome é Malala e ainda que recibín unha bala sendo unha colexiala e encima unha rúa. Eu son Teresa de Calcuta e son unha serpa con respirar é o que me encanta. Chamo-me Rosalía de Castro e o meu amor por ella que sempre me produciu moita edición. O meu nome é Mía Pardo Bazán e a escritura é a miña locura. Eu son Concepción Marinal e son activista, porque ademais de lista, son pacifista. Ola, chamo-me Clara Campeamor e escribo con favor todo igual ao mar. Vaya, está claro que todas son unha gran referencia para as futuras xeracións. Creo que a Mateo, ao público, a min gustaríanos coñecer algo máis sobre cada unha de vos e sobre os secretos que se agochan detrás deste éxito persoal. Por suposto, Sabela. A min gustaríame coñecer quen foi para vos unha inspiración que vos axudou a chegar onde hoxe estades. A miña nai! Iso sí que é unanimidade. Pois xa ven, se queren coñecer máis curiosidades acerca destas mulleres, poderán atopar toda a información nos libros. Nos despedimos hasta o seguinte programa. Un saúdo.